un presunto acordo, do que non sabemos nada, despois, xa digo, de 4 ou 5 meses, entre o presidente da Xunta de Galicia e o presidente de Portos del Estado, e eso, uns meses despois, presentar unhas contas ou un plan donde se prevea ingresar exactamente a mesma cantidade que se preveía ingresar antes, pola venta da Solana, pola venta de Calvo Sotelo, pola venta da batería e pola venta de San Diego, non? Eu creo que aquí alguén te que dar explicación. Se hai un acordo entre Xunta de Galicia e Portos del Estado, que se nos diga, por fin, que acordo hai, non? E en que consiste, e quen pon o diñeiro, non? E en que termos é? E sobre todo, eu creo que, unha vez máis, o que se ten que facer é incluir o Concello da Coruña como un outro principal desta discusión que nos están intentando excluir a cidadanía da Coruña. Decir, frente a isto, o Concello da Coruña está propoñendo un protocolo de colaboración interadministrativo que xa fixemos hai 5 meses, sin resposta tamén, non? Non se ningunean unha vez máis a cidade da Coruña. Estamos, non, propoñendo unha discusión pública donde afinemos os usos e ese modelo para o Porto, a través dese foro de tecendo litoral, donde eu convido personalmente a que veñan o presidente da Xunta de Galicia, o presidente de Portos del Estado e o presidente da Autoridade Portuaria, se sumen, estén con nós nese foro e podamos discutir todos xuntos o futuro do borde litoral da cidade. Creo que esa é a forma, non? A forma de colaborar. Outro, creo que, sinceramente, é o que temos a un señor presidente da Xunta e un señor presidente de Portos del Estado que nos contaron unha milonga. Hombre, eu quero pensar que eso non é así, ou un presidente da Autoridade Portuaria que non sabe lo que hace os seus xefes. Entonces, eu creo que alguén debería dar explicacións do que está pasando aí. E mentras, pues, a representantes da Xunta de Galicia na Autoridade Portuaria, pues, votando en contra do que dice o presidente da Xunta. Non sei, a mí me parece realmente que alguén debería dar explicacións de todo o que está pasando.